para mí es un orgullo tremendo venir a la capital de Galicia y poder presentar un libro que está dedicado y centrado en la comarca de La Ulloa, que es también una zona emblemática y poco conocida de Galicia. Pues el libro es una colección de relatos sobre hechos insólitos que transcurren en la comarca de La Ulloa, al borde del Camino de Santiago, y que en cierto modo creo que recogen fielmente y amablemente el carácter del pueblo gallego, las creencias y sus preocupaciones, sus sueños, sus ilusiones, y es lo que yo he recogido básicamente de mis abuelos. Me gustaría seguir haciendo más series de relatos centrados en La Ulloa, porque creo que, como parafraseando a Celso Emilio Ferreiro, yo diría onde o universo se chama ou chamase A Ulloa. Pois nada, que para o noso concello é unha auténtica honra, dende logo. Para nós supón, en primeiro lugar, un fito totalmente inédito no noso concello, dado que, en realidad, temos xa un cronista oficial da comarca da Ulloa, que é José María Blanco Corredoira, non o tiñemos. Eso por un lado, e pola segunda parte, que indiscutiblemente a edición deste libro vai a supor non só para a comarca da Ulloa, senón para a súa capitalidade, que é Palas de Rei, e para todo o Camiño de Santiago, algo que non podemos esquecer. Fala total e absolutamente do que é a xente da Ulloa, a xente do Camiño de Santiago, as lendas que moito teñen que ver, polo tanto, é algo que nos vai a quedar sempre como un regalo deste rapaz, voulle chamar así, da diáspora, que a pesar de haber nacido en Madrid, indiscutiblemente as súas orixenes están en Palas de Rei.